Bueno, pois a orixe do folión ten moitas dúbidas, porque hai etnógrafos que tiran para a época medieval, pero últimamente se está especulando ca posibilidade de que veña do carro celta. Evidentemente, unha das características do folión de carros de Chantada é a tradición antiga de tirar carros con xugadas de vacas e bois. Entonces, por que non ser da época celta? Aí está a dúbida. Non hai documentación, non existen datos obxectivos que nos podan dicir da época medieval. Dícese que son dos gremios, pero por que non da época celta? Aí temos unha dúbida moi grande, están os investigadores estudiando, pero aínda non temos certeza de cando son os orígenes. Digamos que ten moitos anos, que hai documentación de finales do século XIX, que xa lá polo 1850 xa hai no programa das festas o tradicional folión de carros de Chantada. Que ven sendo esta tradición? Bueno, pois esta tradición, como moitas, pero con unhas características especiais, son que son tiradas por xugadas de vacas e bois. Un carro tradicional e unha identidade dun pobo que sale un día ao ano, unha noite do sábado das festas, e que despois se dilúe no territorio e durante todo o ano. Durante todo o ano está escondido e só sale esa noite. É un museo etnográfico móvil que de gran importancia e que representa a identidade dun pobo de Chantada. Como podes ver, e como se ve nas imaxes, cada carro representa un oficio ou unha representación de unhas tendas ou edificios que había en Chantada en épocas antigas. É un museo etnográfico porque se van recopilando apeiros e tradicións que se foron perdendo. A xente dedica moito tempo en buscar os apeiros que levan os carros. Hoxe en día o que máis vale nun carro é o apeiro. O apeiro é que funcione. O sea, estamos falando dun museo que se sube encima dun carro, dunha plataforma nunha noite, que se escenifica única e exclusivamente un sábado. O elemento máter esencial do folión de carros é a xente toda esta que está traballando detrás miña. A dedicación que ten esta xente, as horas de traballo que non son remuneradas, isto todo unha donación, unha colaboración altruista a un folión de carros para que salga adiante. Nadie cobra, todo o mundo cede tempo da súa vida e diñeiro para facer estas cousas. Estamos vendo que nas pandillas que están facendo os carros están participando ao redor de 20-25 persoas. Eso quere dicir que todo o mundo do pobo, da zona da comarca, participa no que é a elaboración do carro. A gran identidade dun pobo represéntase nestes carros. Empecé co folión de carros pois desde pequeno. A verdade é que non me lembro, empecé nunha carroza de pequeno con uns 8-9 anos, indo de acompañante, que me levaban os meus veciños dunha parroquia que se chama o Convento, San Salvador de Asma, e que tiñan moita tradición de facer carros, e despois, en torno aos 15 anos ou así, montamos un grupo de amigos e empezamos a facer as carrozas por a nosa conta. En torno ao ano 2000, o sea que levo como uns 22 anos facendo carrozas pola miña conta. Bueno, a ver, as ideas pouco a pouco, ano tras ano, tú tamén te vas informando dos oficios que había no pueblo antiguamente, libros que lees, literatura en xeral que te podes encontrar de distintas coleccións, por exemplo, a colección 120 da Voz de Galicia, que traía algún libro de oficios ou cousas que ter na casa, e tú te vas informando, como xa estás metido nesto, tradición oral, outros compañeiros, pois tal tema, outro tema, este tema fixeron fai 30 anos é desta maneira, e tú despois vas compoñendo o teu tema á medida do que che vai gustando, sabes? A ver, unha carroza leva a facela de media en torno a un mes e medio, pero con moita dedicación. O sea, nós, por exemplo, este ano levamos traballando desde o 15 de xullo, todos os fines de semana arreo, o sea, venres, sábado e domingo casi todo o día, e despois levamos estes últimos 20 días ou así vindo prácticamente todos os días. Sí, claro, nos juntámonos un grupo de amigos, todos ano a ano vais añadindo algunha xente, outra se vai dando de baixa, pero máis ou menos o núcleo de amistades é o mismo, e nos vamos conxurando ano a ano. Que este ano que facemos? Bueno, pois este ano faremos o batán, non sei que, non sei canto, e ao final caes,
nestas fechas día antes do folión de carros, poder dicir, po ano jubílome, non o fago máis, po ano fago a pota de callos, pero ao final acabas caendo na roda de sempre e inténtala facer o mellor posible, sabes? Xa non só vínculos de amistade dentro do propio carro, sino vínculos ca xente do pobo a hora de pedir os apeiros, todo mellor decides facer un tema e o apeiro tens que pedir ao veciño de non sei onde que o mellor non o conoces, pero como sabe que é o folión de carros, normalmente a xente colabora, sabes? É unha forma de unión do pobo, é un sentimento do folión que só se entende desta maneira. Eu teño cousas que teño da miña propiedade que llas presto a calquera de outra carroza coa garantía de que sei que as van cuidar e que mas van a devolver, sabes? E así todo o mundo do pueblo. E todos colaboramos na festa, cada un na súa medida. Eu colaboro facendo a carroza, outra xente colabora prestando apeiros, outra xente invitando a unha comilona aquí a todos no mercado, cada un aporta o que pode. Claro, a ver, isto é unha forma de rememorar os tempos antigos, dos traballos e as festas que se facían antiguamente, é unha forma de rendir un pouco un tributo aos nosos ancestros, de ver de onde salen as cousas, o que era un telar, o que era unha malla, o que era un ferreiro, a forma de traballar que había antiguamente antes de que nacera a industria e antes de que nacera todo este sistema globalizado no que vivimos hoxe en día, a transmisión do pensamento popular, o mantemento das tradicións, bueno, engloba un pouco todo. Como manter as orixes do que é a comarca de Chantada e os traballos que facían en Chantada e a súa historia, é unha forma de enaltecer e de mostrar un orgullo como pobo que nos caracteriza. É unha festa que leva máis de 300 anos facéndose, xa hai escritos do século XVIII que falan do tradicional folión de carros de Chantada, entón manter esta festa eu creo que é moi importante para o noso pobo. Por todos os carroceiros, pasados, presentes e futuros.